Así mesmo, estes días previos ao Día de Defuntos, as floristerías dos municipios viven un dos momentos máis intensos do ano. Moito traballo, planificación e tamén adaptación ás novas formas de consumo que deixou a pandemia. Con todos os recordos postos no Día dos Defuntos, as floristerías multiplican a actividade nestes días. Dende fai semanas, os profesionais do sector preparan os tradicionais centros e ramos que enchen de cor os cemiterios. A pandemia marcou un antes e un despois na maneira de traballar. Agora, moitos establecementos deixaron de aceptar encargos previos e elaboran directamente os centros para a venda. Nós nestes días, xa desde a pandemia, estruturamos de maneira distinta. Nós non coñemos encargos de centro feito, o que facemos é facernos para poñer á venta directamente. Alquilamos unha nave e xa os elaboramos ali e facémolos ali, sin encargo. A xente chega e nos poñer mañán o xoves día 30, sempre o poñemos os días antes. O xoves día 30. Entonces, a xente, por orden, vai entrando e vai escollendo o centro pois, que xa está elaborado, que máis lle gusta. Os prezos van dende 25 euros ata 200, segundo o tipo de flor e o tamaño do centro. Hai centros de rosa, de clavel ou de orquídea, e todos elaborados en cadea con moita organización. Nós facémolos como se fora en cadena, entonces primeiro facemos o que é mollar a esponxa con todo o verde de todos. Hai unha persona que xa só se dedica a regar e ver que todo teña agua para que vai aguantando. Despois os últimos días, estes últimos 3 días, clavamos a flor. Porque a flor, nós os centros empezamos a facer o domingo pasado. Entonces a flor, se a clava xa o domingo, pois non vai chegar cas mesmas características ao día da venta propia. Entonces almacenamos a flor en frío hasta o día de clavala. Empezamos a planificar isto xa en setembro, a primeira semana de setembro. E nós, antes da pandemia, cando recollíamos encargo, tiñamos de fecha límite para recoller encargo o 31 de agosto, que aquí en Boiro festivo. A partir dese día xa non collíamos máis encargos para poder planificar os pedidos da flor, pero desa pandemia eso cambiou, porque agora a planificación é distinta e a xente prefire ver feito. Entonces, por eso o facemos desta maneira ahora. Ao ser un dos momentos máis fortes do ano, os propios vendedores esperan que se poida vender todo, algo que xa está visto como normal. Este ano imos poñer á venta, onte tiñamos 1400, hoxe a ver se damos feito entre hoxe e mañán 200 máis. Suelense vender antes da 1 da tarde todos. Centos de centros florais sairán estes días cara aos cemiterios da comarca, un traballo silencioso que combina tradición, dedicación e moito esforzo para que o Día de Defuntos siga cheirando a flor fresca.